Unha iniciativa enmarcada dentro do programa Interreg España-Portugal e centrada na reserva da biosfera transfronteiriza Xerés-Xurés. Recoñecida pola UNESCO en 2009, constitúe o único espazo natural protexido de carácter transnacional da Eurorrexión España-Portugal. Que a Xunta de Galicia apoia esta iniciativa e é socio xunto con Portugal e a Deputación de Ourense precisamente para compatibilizar o turismo cos valores naturais do territorio, reducir a excepcionalidade e protexer e potenciar os valores patrimoniais. O proxecto quere afondar no potencial turístico da zona, cun plan a 3 anos que se está a desenvolver dende 2023 e rematará no 26. Un destiño, dous países. É dicir, queda claro que a raia non existe. A raia é historia desde hai moito tempo e o que existe é un territorio común, con características comuns, en moitos casos complementarias, de aí a riqueza, e iso é o que temos que poñer, sobre o que temos que traballar máis alá das límites administrativos e traballar en todos os ámbitos. Neste caso, vámonos a centrar fundamentalmente no que é o turismo e no que é a preservación do territorio. A preservación desde o punto de vista medioambiental. Entre as actuacións previstas está o desenvolvemento dun produto turístico de natureza da Gran Ruta da Reserva da Biosfera, para o que se fará un traballo de campo previo con catalogación e inventario de recursos. Establecerase unha bolsa de emprendemento na reserva, realizando unha consultoría para áreas de investigación e apoio técnico a candidaturas, de tal modo que se favorece un ecosistema turístico máis capacitado, máis consciente e máis amigo do ambiente. Ademais, crearánse materiais promocionais transfronteirizos, un mapa e unha guía turística da zona. Sustentabilidade é o ponto de partida, a estrutura, a espinha dorsal deste projeto que aqui é apresentado hoje e todos nós sabemos como esta expressão é importante para os nossos territórios. Falamos de sustentabilidade do ponto de vista ambiental, a necessidade do respeito pelo ambiente, a necessidade da promoção da biodiversidade nos nossos territórios, falamos de sustentabilidade social e económica, que são absolutamente essenciais também para os nossos territórios.